Unha empresa que naceu como un negocio familiar e que case 40 anos despois conta con delegacións na Coruña, en Santiago, en Vigo e o Porto. Falamos de Galiport, empresa do sector dos transportes. Esta fin de semana celebrou o seu tradicional xantar anual, unha cita na que se reúnen representantes do mundo da política e da empresa e tamén moitos dos seus clientes. Todo o que haxa que transportar, desde unha caixa, un largo, palés, medias cargas, grupaxe, cargas completas, sobre todo por vía terrestre, pero tamén facemos marítimo e aéreo. Estamos, é dicir, todo o que se poida transportar, nós o facemos, desde medicamentos que estamos facendo, hasta mercancías peligrosas. Galiport traballa con preto dun 100 de persoas, entre empregados e autónomos, e conta cunha flota duns 40 camións que actúan tanto a nivel nacional como internacional. Actualmente, gran parte do negocio céntrase na almacenaxe e loxística. Temos sobre 12.000 metros entre o polígono do Tambre, o polígono da Costa Bella e o polígono de Sigüeiro en naves para facer loxística e almacenaxe. Sobre todo, o noso fuerte é o sector lácteo e a conserva. Falo en tema de loxística, vale? Na que estamos, creo que facendo moi bo traballo, moi boa labor. Aínda que recoñecen as dificultades que están a provocar cuestións como a incerteza política e o incremento de prezos, especialmente dos combustibles, dende Galiport avanzan novos proxectos. O futuro para min é esperanzador, é ilusionante. De feito, pois, acabamos de mercar unha finca no polígono que está moi de moda, que é a Costa Bella, de 11.000 metros, no cal podemos construir un 70%. É dicir, nos nosos plans está en facer unha nave aproximadamente de 7.000 metros cuadrados, un pouquillo donde aí, aínda que non nos colla todo o noso volumen de traballo, si ter a operativa do día a día e ter máis concentrado o almacenaxe. A empresa está mergullada nun cambio xeracional. Un dos fundadores, Santiago López, decidiu dar un paso ao lado, abrindo o camiño para as novas xeracións. Iso si, Galiport continúa en mans familiares.